Xa fai tempo a Consellería intentou impoñer o anel radiolóxico, en aquel momento nos opusemos, que o anel radiolóxico era que os comarcais, en vez de ter radiólogos de garda, que estuveran centralizados en un sitio que só se fixeran na distancia. Cando a radioloxía se atende na distancia, o que facemos é priorizar probas que se poden informar na distancia, como pode ser os TACs, sobre as probas que hai que facer in situ, como son a ecografía. A ecografía é unha proba que non ten efectos secundarios, o TAC é unha proba que ten unha importante radiación. Xa en estes momentos, coa medicina defensiva que temos, empeza a ser un problema de saúde pública que cada vez nos radiamos como pacientes máis, si por encima non temos nun hospital radiólogo para atender as urxencias, vamos a tender a facer máis TACs e menos ecografías, porque a ecografía supón enviar o paciente a Santiago. Hai dúas solucións, ou demoramos a ecografía hasta o día seguinte, ou enviamos o paciente a Santiago. Dende o persoal do hospital sinalan que a idea que tiña a Consellería era facelo hoxe tamén, e outros 2 días máis ao longo do presente mes de agosto, pero que debido á oposición que suscitou a medida, deron marcha atrás. A idea era facer 4 días máis, se non me equivoco, non, Carmen, deste mes nunha mesma situación. Debido a que empezamos a movernos, pois empezaron a intentar cubrir esos días. E por último quedaba hoxe sin cubrir, que se cubriu hoxe ás 10:00 da mañán. Dende os sindicatos apuntan a que este é un exemplo máis das políticas de recortes que dende hai tempo está promovendo a Xunta e que afectan de maneira significativa a este centro hospitalario. Se nos deba denegando ese quinto radiólogo de forma continua e despois pasan estas cousas, e cando hai unha incidencia vivimos tanto ao límite que no verán unha persona de vacacións, calquera incidencia, non temos como solventarla, dependemos de Santiago, e Santiago non responde unha vez máis, que é a norma, non? Esta área integrada só sirve para desmantelarnos. Para nós é moi importante o que pasou o xoves pasado, porque foi unha línea vermella que nunca se cruzara en 26 anos. E non se cubre, non vai pasar 4 días máis, porque nos plantamos, porque desde os que mandan opinaban que, bueno, que non era para tanto. A calidade asistencial dice que a ecografía é unha proba que, cando está indicada, hai que realizarla antes que un TAC, porque un TAC ten uns efectos secundarios que a radiografía non ten, que a ecografía non ten, perdón.